Agora sabemos ese resultado. Antes imos con ese derbi. Santa Comba 0, Negreira 1, cuarta vitoria consecutiva do Negreira, que está nun grandísimo momento de forma. Case todas as ocasións na segunda parte, esta no minuto 4 dese segundo tempo, falta que saca Capelo, marcha por riba o traveseiro, nova de Capelo, agora case lle xenera un problema aí a Dani. E un minuto máis tarde, a resposta do Santa Comba con ese testarazo de Adán, non demasiado preciso. Unha das poucas que tivo Santa Comba nese segundo tempo. No 23 desa segunda parte, pelota asiste para Nacho, e vais a anticipar, aí ven Dani, que tivo moito traballo, ainda que logo veremos que puido estar algo máis atinado no gol. Un minuto máis tarde, Nacho vai recoller o balón aí na frontal, e ollo o seu disparo, porque toca levemente na madeira e marcha fora, unha das mellores oportunidades que tivo o Negreira durante todo o partido. Nova falta, desta volta saca Kuki e ten que salvar Dani. Un Dani que, como dicimos, aí estaba atinado, pero 10 minutos máis tarde, no 39, puido facer algo máis. Na acción do único tanto do partido, córner, Dani non atrapa e Xesús Torres, moi atento, marca o único tanto deste partido. Gañou Santa Comba 0-1. O Negreira leva 4 vitorias consecutivas sen encaixar, ollo, ningún gol. E de estar nos postos de descenso, chégase agora aos postos medios da táboa. Non pode dicir o mesmo Santa Comba, que está en postos de descenso e que a próxima semana, ademais, vai visitar o campo do Fabril. Así quedou Dani despois dese gol. Santa Comba 0, Negreira 1.